Benvidos e benvidas a un novo tutorial do grupo de Facebook de Secundaria de Galiza. Nesta ocasión, un tutorial un pouco particular, xa que o estou, como vedes, gravando directamente desde o móvil. E a ver como sae. Vai ser un tutorial, penso que bastante rápido, é sobre permutas, e vou explicar como se fai unha permuta ou como se solicita entre dúas persoas ou entre tres persoas. O primeiro que temos que ter son, lóxicamente, as persoas cos que queremos permutar. A día de hoxe a bolsa de solicitantes de permutas da Xunta non funciona, polo tanto, nós o que temos no grupo é un fío que podedes atopar na sección de comunicados, onde explicamos o funcionamento do grupo. Buscades simplemente a vosa especialidade, buscades permuta ou introducides a vosa permuta. Unha vez que temos a persoa coa que permutar, o que temos que facer é ir ao procedemento para permutar da sede electrónica e o enlace a este procedemento está tamén neste fío da sección de comunicados. Unha vez que se nos abre o procedemento da sede electrónica para permutar, que é o procedemento ED 002A, pulsades onde di tramitar en liña. Despois, en continuar, agora esperamos un pouco, que como sempre a sede é un pouco lenta. E unha vez que abre, o que temos é o anexo 1, que é o que temos que cubrir para solicitar a permuta. Se é unha permuta entre dúas persoas, cubrimos dúas instancias, cada unha a súa, e se é entre tres persoas, hai que cubrir tres instancias, cada unha a súa tamén. Na parte de arriba de cada instancia, o que hai que cubrir son os vosos datos persoais, e na parte de abaixo, os datos da persoa coa cal solicitades o intercambio provisional de praza. Ben, unha vez cubertos todos os vosos datos, o que tedes é que darlle abaixo onde di continuar. Eu voulle dar e vaime dar un erro porque non cubrí nada, lóxicamente. A vos o que os vai aparecer ao darlle a continuar é unha ventá onde vos deixa achegar documentación. No caso dunha permuta entre dúas persoas non é necesario chegar absolutamente nada. Mais, no caso de permutas entre tres persoas, eu sempre recomendo achegar un documento que é este que teño aquí. Podedes agora, se queredes, pausar o vídeo para copialo. É simplemente unha instancia, o típico expón solicita, onde explico que a instancia que estamos cubrindo é ou forma parte, mellor dito, dunha permuta a 3. Así, o funcionario que lle chegue a vosa instancia de permuta vaille chegar tamén este documento e xa se dá conta tamén que esta instancia que está vendo nese momento forma parte dunha permuta a 3. Unha vez que anesedes o documento en cada instancia das persoas que participan nesta permuta a 3, o que tedes que facer é pulsar aquí abaixo en continuar. Unha vez que lle dades a continuar, o que vos vai aparecer é a ventá de que tedes que poñer un código que vos enviaron ao móvil, xa que estamos presentando isto na sede electrónica, sempre vos vai chegar este código para asinar a documentación. Unha vez que introduzades o código, poñédelo e xa tedes presentada a permuta na sede electrónica. Lembrade tamén imprimir os dous documentos que vos van a aparecer, xa que son o xustificante e a instancia, que son as probas, digamos, de que presentastes a permuta, ou polo menos, se non os imprimides, gardadeos no voso ordenador. Lembrade tamén que se non tedes, antes de que comece o curso escolar, non tedes noticias da concesión da permuta, lembrade que debedes permutar no centro que vos axudicasen no CADP. Onde podemos ver se temos noticias da permuta? En datos persoais, no noso expediente electrónico, aparecería o centro axudicado novo. Se non aparecen datos persoais, nin vos lo comunican por correo electrónico, lembrade que deberedes tomar posesión antes de que comece o curso no voso centro axudicado no CADP. Espero que vos fose de axuda o tutorial e vémonos, como sempre, no seguinte. Un saúdo.